Saúdos, isto é Soltando Estacha, o programa resumo da Liga Galega de Traiñeiras Trofeo Xunta de Galicia. Dende a praia de Santa Cristina, en Oleiros, comezamos a desfrutar do acontecido na cuarta fin de semana de competición. O sábado 19 de xullo, a Liga B e a Liga Feminina remaron no campo de regatas de Perillo. Primeiro saíron a auga as 5 tripulacións da segunda división masculina. Aí temos a posta en marcha da única quenda da 24ª bandeira Concello de Oleiros. Terceira xornada da Liga B e unha cita histórica para esta competición. Por primeira vez, unha bandeira da Liga B retransmitiuse en directo a través da televisión. Espectaculares imaxes as que ofreceu a segunda canle da TVG. E aquí vemos un dos momentos decisivos. Puebla comía bolla na segunda ciaboga. E iso gustáballe caer do segundo posto ao cuarto. Sopraba moito vento, como é habitual neste campo, e Kenbow foi a líder, a Cabana de Ferrol. Albatros dominou de principio a fin para anotarse a súa terceira vitoria da temporada e manterse invicta. A sorpresa de unha Bueu Simei B, cuarta nas dúas anteriores regatas, esta vez rematou segunda, por diante da outra filial, de Chapela Uofco B. Todo o contrario sucedeu con Puebla, o seu Proel dábase cabezadas contra a traiñeira por mor do erro cometido na segunda virada. E a quinta posición non a puido evitar Salgado Perillo, o equipo anfitrión. Regata moi exixente, sobre todo nos longos de volta, e a Cabana de Ferrol daba un paso de xigante cara ao título. Non só gañou a bandeira, senón que a súa principal rival, Puebla, deixouse máis puntos dos esperados. Tempos de clasificación, vitoria por máis dun minuto dos ferroláns, segunda a filial de Bueu e terceira de Chapela. Na xeral, a falta de dúas xornadas, a Cabana amplía a súa renda a 5 puntos. O segundo acto da tarde protagonizou a Liga das Mulleres coa súa quinta xornada do curso. A 10ª bandeira Concello de Oleiros feminina dividiuse en dúas quendas con 5 traiñeiras. Na primeira, Rianxo saiu con moita forza polo carreiro 1, compartindo serie con Castropol, a Cabana de Ferrol, Cesantes Bueu e Cabo da Cruz. Igualdade a conclusión do primeiro longo entre Rianxo, a Cabana e Cesantes Bueu. Pero no primeiro longo de volta, a favorita da quenda, Cabo da Cruz, marchouse por diante. O equipo que ata pasada campaña competía na Liga Euskotren foi ampliando a súa vantaxe ata cruzar as bollas de chegada cunha diferenza superior ao medio minuto. O seu rendemento, unha regata con tanta mar, poñían alerta as traiñeiras da quenda de honra. Cesantes Bueu concluía segunda e a Cabana de Ferrol terceira. Chegaban exhaustas as remeiras. Cuarta posición para Rianxo, que acabou pagando o esforzo inicial, e pechaba a serie Castropol. Na quenda de honra, coas 5 primeiras da xeral, defendía Chapela Uofco a camisola amarela de líder. Irán Pereira iniciaba esta bandeira a tan só un punto das veretes na tábua, e estas dúas tripulacións distanciábanse aínda no primeiro longo. Seguían a Samegrove, Mecos e Salgado Perillo. 2 segundos a prole Tirán na primeira virada, pero a partir de aí, as campioas nas dúas últimas campañas da Liga Feminina amosáronse intratables. Chapela tomou o mando no segundo parcial e meteu a directa para facerse coa súa cuarta vitoria do curso, terceira de xeito consecutivo. Por medio minuto, bateu a Tirán, confirmando que neste momento da temporada o equipo redondelán é o máis forte da Liga. Novo segundo posto Pras do Morrazo. Esta campaña lograron a vitoria en Mugardos. A continuación finalizaba Amegrove, con peor tempo que o marcado por Cabo, a vencedora da primeira quenda. As remeiras da Pabliño ocuparon a cuarta praza. O quinto posto correspondeu a embarcación local, a Brava de Salgado Perillo. Lucía Pájaro, a súa patroa, recoñecía o esforzo das súas compañeiras. E decepción para Mecos, sextas, logo da terceira praza que viñan da cadar na súa bandeira. Camisola amarela para Chapela Uofco e bandeira Concello de Oleiros, que se marchou para a Ría de Vigo. Esta verete en augas coruñesas
E así lle brindaban a vitoria ao público e en especial aos seus seareiros que seguiron a regata dende o Parque de Nirvana. Remos ao ceo na celebración da Área Longa. No cadro de tempos destaca o resisto de Cabo da Cruz na primeira quenda. As de Boiro metéronse terceiras o seu mellor resultado da temporada. Chapela gañou e Naseral lideraba con 2 puntos máis que Tirán. Non cambiamos de liga, seguimos coa feminina que o día seguinte de remar en Oleiros celebrou a sexta xornada do seu calendario no Grove en San Vicente do Mar. No mesmo campo onde unha semana antes Mecos actuara como local, esta vez a organización correu a cargo de Amegrove. Primeira edición da bandeira feminina Concello do Grove e a acción en Pedras Negras arrancaba coa primeira das 3 quendas. A composición das series respondeu á clasificación da véspera en Perillo e por iso Mecos, malia ser a cuarta Naseral, remaban a primeira quenda xunto a Rianxo e Castropol. Día cuberto e de moito mar, Mecos xa contaba con 18 segundos de vantaxe. No ecuador da regata, Rianxo e Castropol case que a par, coas do Barbanza un chisco por diante. A Mequiña foi como a contrarreloxo, indiscutible. A vitoria das do Grove, Rianxo chegou a 36 segundos e terceiras as asturianas de Castropol. Segunda serie con Salgado Perillo, a Cabana de Ferrol e Cesantes Bueu. As violeiros eran as mellor clasificadas Naseral e fixeron valer esa condición dende o inicio. Fíxense como estaba o mar, pouco que ver co escenario calmo dunha semana antes. No segundo longo, a máis rápida foi a Cabana, pero non lle bastou para situar a súa proa á altura da de Salgado Perillo. Cesantes Bueu levaba peor tempo que o de Mecos na primeira quenda. Perillo escapouse no terceiro longo e venceu por 21 segundos en relación a Cabana. Cesantes Bueu non puido co rexistro de Mecos. Por último, soltaban estachas 4 embarcacións da quenda de honra, con Cabo da Cruz, a líder Chapela Wofco, a súa gran ameaza Tirán Pereira e as anfitrioas de Amegrove. Chapela chegaba ás boias exteriores 2 segundos antes que Tirán e na segunda cea boga xa contaba con 11 segundos a seu favor. A Pabliño consolidábase como terceira e que axustada a virada de Cabo. Chapela Wofco non fallou, as campioas das 2 temporadas anteriores da sensación de que colleron velocidade de cruceiro, marchan imparables para revalidar o título. En Pedras Negras colleitaron o seu quinto triunfo, distanciáronse en 13 segundos de Tirán Pereira e en 21 de Amegrove. Cabo entrou cuarta, mesmo posto que ocupou na bandeira. Chapela desfruta do hábito de gañar e Ledicia tamén de Amegrove, terceiras clasificadas na súa regata. Pois a verdade é que moi ben, foi unha regata moi de mar, un pouco dura, pero ao final acabamos moi contentas, disfrutámola moito. Moi ben todo, a verdade. Pois moi ben, porque a verdade é que viñamos dunha pretemporada un pouco difícil e a verdade é que está salido todo moi ben na liga, entonces en a casa moito mellor aínda. Pois agora é a primeira vez que estamos no terceiro posto en solitario, xa estivéramos no terceiro posto pero empatadas con Mecos. A verdade é que moi ben, moi orgullosas do traballo que estamos a facer. Todo o traballo que fixemos no inverno está dando os seus froitos. Pois igual chegamos en algunha regata, a verdade está difícil, son 2 trañeiras moi boas, con xente moi boa que ao final xa levan moitos anos a remar xuntas. Pois bueno, un pouquiño complicada, así que salíamos, non foi unha moi boa salida, non escoitamos demasiado ben a salida desde o barco, non vimos e salimos un pouquiño desmontadas, costounos engancharnos aí na remada e bueno, fora sorprendemos un pouquiño, había bastante oleaje, a calle movía bastante ola, había bastante ventiño, así a pasar un pouquiño a esquina das pedras, pero bueno, creo que defendemos moi ben a regata, creo que supemos darlle un pouquiño a volta e contentas, a verdade, co resultado. Bueno, estábamos facendo unha liga cunha pelea bastante bonita, está nos gustando un montón pola nosa parte polo menos, porque andamos aí bailando de puestos, é unha liga bastante igualada, estábamos en 15 segundos, que unha regata mala che condiciona, pero bueno, contentas de que pues, este fin de semana nos este saliendo un pouco en cara positiva e ben, quero decir, vamos en línea ascendente, cada regata un pouquiño mellor, vamos aí mordendo, recortándolle puntos e bueno, esperamos que de aquí en adiante siga sendo así. Sí, a ver, gustaría, nos estamos ahora a un puntiño de Perillo, a 2 puntiños de Mecos, estamos aí cerca, temos que seguir traballando nesta mesma línea, intentando non perder o foco, que é eso, esa cuarta posición, intentar pelear para subir aí arriba e xogar en quenda de honra. Tempos das 10 participantes na bandeira Concello do Grove, as 4 embarcacións da quenda de honra foron as máis rápidas, quinta Salgado Perillo, sexta Mecos. Na xeral, Chapela ten 3 puntos máis que Tirán, Amegrove sepárase de Mecos na terceira praza. A outra cita o domingo 20 de xullo lévanos a Meira. No Morrazo, a Liga alcanzou a súa quinta xornada
na 11ª edición da Bandeira Illa do San Bertolameu Concello de Moaña. Como antesala da competición, a Sociedade Deportiva San Bertolameu homenaxeou os seus socios históricos, un grande deste deporte como é José Luis Macei e o equipo de veteranos, campeóns de España este ano. O vento tamén se quixo sumar á festa e fixo acto de presenza para engadir aínda máis picante. Primeira quenda, con Cabo da Cruz, Cesante Roda Vigo e Mugardos. A mellor clasificada na xeral era Mugardos, que puxo de manifesto en do principio, por detrás da besta ruza, igualdade entre Cesante Roda Vigo e Cabo da Cruz. De Vigo Fondo, victoria clara de Mugardos, Cabo que superou a Cesantes. Quenda intermedia, con Narón, Mecos, Bueu, Simei e Urme. Aquí establecéronse, como ven sendo habitual, dúas pugnas polo primeiro posto entre Bueu, Simei e Muros Esteirana e polo terceiro entre Narón e Mecos. Bueu, Simei continúa en liña ascendente. Levouse a vitoria ante Muros Esteirana, ante Urme. E despois tremendo sprint polo terceiro posto no que Narón remontoulle 3 segundos a Mecos. E por último, quenda de honra os dous equipos moañeses, San Bertolameu Bersi e Tirán Pereira, Castropol e a líder Chapela Uofco. Os veretes na súa ría chegaron ao ecuador da regata con 4 segundos de vantaxe respecto a Tirán Pereira. San Bertolameu, os locais, estaban sen opcións e Castropol pugnaba cos tempos da quenda intermedia. Aguantou, resistiu Chapela Uofco para sumar a súa quinta vitoria da temporada. Terceiro posto para San Bertolameu e Castropol no último longo caeu do cuarto ao oitavo posto. A celebración de Chapela Uofco reforza o liderado, levouse a bandeira e outra tripulación que rematou moi satisfeita foi a de Bueu Simei. Sí, no, sabíamos que hoxe era un día bo para intentar ir a polo cuarto posto, porque levamos unhas cantas regatas que estamos aí mirando hacia Castropol a ver un poquinho máis para arriba e quedamos na última 4 segundos e, bueno, o objetivo desta era ir a por eles e, ao final, pois, guai, que conseguimos meternos diante e meterlles uns cantos barcos detrás. Urme, a verdade, que está facendo un temporadón ao meu gusto. Joder, gústame que estemos aí os dous barcos tal. Darlles a noraboa porque están pelexando de puta madre, igual que a nos. E, joder, isto pode ser por días. Ou se ganamos nós, o mellor para a semana toca ganar a eles. Isto hai que darlle todos os días. Ben, a verdade é que bastante ben. A ver, para a xente nova toda que temos, é un barco que é o mesmo barco que estaba competindo ano pasado na Liga Galega B, pero con 4 cambios, que somos os que aguantamos do ano pasado, e a verdade é que estamos dando un nivel, para min, para o meu gusto, estamos dando un nivelazo, e as expectativas, pois, moito mellores das que pensábamos ao principio de temporada, a verdade, bastante ben. Sí, podríamos decir que sí, la verdad que contábamos con que iba a ser una regata más peleada, sobre todo contábamos con que Meira nos iba a luchar más, pero bueno, al final también nos viene bien tener un poco de rivalidad para llegar al final de temporada con más reforzados. La verdad que el primer largo no fue muy bueno para nosotros, no supimos mantener la calma y tapar bien ese final, a dar esa palada que a nosotros nos gusta de estirar mucho el final y al final pues llegamos hacia Boga más o menos a la par y luego pues empezamos a coger nuestra remada y supimos meterle un poquito de diferencia. Ir regata a regata y al final lo único que queremos es ganar todas y llegar lo mejor posible al final. As impresións dos protagonistas, dos remeiros, despois da vitoria de Chapela Uofco na bandeira Illa de San Bertolameu Concello de Moaña, segunda Tirán e terceira Meira. Na xeral, os veretes gozan agora de 7 puntos de vantaxe sobre os tercos. Moitas grazas pola súa atención e ata a vindeira semana en Soltando Estacha.